Lle damos a boa noite e a benvida a José Antonio Pérez, presidente da Federación Galega de Confradías de Pescadores. A Federación aglutina. Moi boa noite, señor Pérez, como estamos? Benvido. Pois moi boas noites. A Federación Galega aglutina, lóxicamente, as tres federacións provinciais, que son a de Lugo, a da Coruña e a de Pontevedra. Son 63 cofradías as inscritas, 12.700 afiliados, 4.300 empresarios e uns 8.400 traballadores, máis ou menos, nestes datos. Estamos falando dun sector importantísimo que vostede representa co que valor que teñen as cofradías. Neste contexto, que datos ten, que sensacións ten de como está indo este 25, que lle falta un mes que é moi importante, pero que os separamos? Porque logo lle vou a preguntar o que supón o mes de decembro para o sector do mar, pero hasta aquí, estes 11 meses, como foron? Pois foi un ano bastante atípico, non? Por o que podemos dicir. Tuvemos altos e baixos, tuvemos anos empezamos bastante ben cunhas artes, foi un pouco mal, cambiamos para outras artes e foi un ano moi atípico porque depende a que arte te dedicaras, o marisqueo. Sabíamos que viñamos arrastrando o tema do marisqueo, viñamos arrastrando as riadas do ano pasado e bueno, o que sempre pedíamos, non, que pedíamos que nos facía falta tempo e o tempo non nos chegou, a verdade se dita, non? Estamos vendo que o marisco non creceu, sí que hai zonas que, cofradías que teñen un 20, un 30, algunhas un 40% máis de marisco, pero non dan a talla reglamentaria para poder extraílo este ano e poder facer unha boa campaña, non? Entón, claro, o que pedíamos tempo non nos chegou este ano, a ver se para o ano somos capaces de repuntar ese aspecto. No tema do marisqueo, acaba de conceder a Xunta de Galicia, creo que unhas 8 ou 9 cofradías, digamos que a captura das ouxas, non? Que son unha especie de raias que son devoradoras de ameixas, de berberechos, de marisquiño, non? De concha dos bivalvos, non? Sí, eso sabíamos hai uns anos, bueno, estábamos nun proxecto de Redemar, por tema das ouxas, estábamos cos biólogos e cos científicos investigando a ver se había maneira de como podíamos facer para que non foran aos bancos marisqueros, pero bueno, iso é imposible, eras onde hai comida, aí se van a acercar e van a facer. É certo que non van todo o ano, hai temporadas, ahora no inverno non tanto, pero no verán sí que atacan máis por as aguas máis quentes e por os motivos que elas van moito máis, non? Hai 10 ou 12 cofradías anotadas para iso, para o que queira cousa voluntaria, para o que queira erradicar un pouco esa especie, e, bueno, a ver como nos sale, vamos a empezar agora tamén. Claro. E logo está, digamos que, bueno, pues a toxina, que tamén influye nestos días, están, e cerramos o marisqueo e nos vamos ao sector da pesca. Na toxina, bueno, se acaban tamén de liberar polo menos algúns bancos, non? Pero que cae mal sempre, nestas épocas sempre hai algo, pero no mes de decembro xa empeza a preocupar, non? A verdade que sí, foron unhas toxinas bastante fuertes e bastante que se aguantou no tempo nos bancos marisqueros, non? Na zona da Ría da Arousa había bancos cerrados, outros abertos. Nos, por exemplo, en Ribeira nunca, casi nun ano, tiñamos nada cerrado. Este ano sí cerramos unha semana. Fomos uns privilegiados porque non nos cerrou máis que unha semana en principio de momento, bueno, pero hubo zonas en Pontevedra, en a parte de Noia tamén, que en aquelas fechas estival se cerraron os bancos marisqueros. Agora empeza a abrir outra vez. É certo que xa non había moito marisco, pero, bueno, agora o que se abreu agora, falamos dos precios do lunes, repuntou moitísimo no precio. Eso señal de que o mercado ten necesidade para esta temporada, non? Para ver. Esperemos que sigan abrindo zonas. Home, claro. Preocupa tamén o sector bateiro, que tamén xa leva moito tempo cerrado, a ver se agora van abrindo moitos bancos. Sí, pero ainda vai moi lento isto, Moi lento. Vai moi lento, a apertura vai moi lenta. E os días pasan. Claro. Os días pasan, pero, bueno, contra estas cousas non podemos lucharlos, iso é cousa da naturaleza, bueno. Bueno, o mundo científico poderá axudar, non? Poderá axudar. O mundo científico poderá axudar. Pero hubo, por exemplo, me gustaría facer ou fágame algo de reflexión sobre, digamos que as artes de pesca, por exemplo. Foi un ano bo para a anchoa?
Sí que foi un ano bo, a verdad que foi un ano bo, hubo bastante anchoa, alcanzouse bastantes precios en certos momentos, pero bueno, foi un ano que se fixo unha gestión diferente, se intentou facer unha gestión diferente a través do OPEX Cantábrico, o Ministerio pois dou esa posibilidade, e bueno, parece que ao final non dou resultados que, polo que di o sector, houve unhas comunidades como o País Vasco que din que sí que dou resultado, que quero volver a repetir, pero, por exemplo, Santander, Cantabria, Asturias, Galicia, nos diximos que non, que o que nos di o sector é que non foi unha boa gestión. O que se pretende que para este ano que o dirán... Pero se acaba de cerrar, non? Sí, pero xa se está... semana pasada. Xa o Ministerio está traballando outra vez con o OPEX Cantábrico para facer a mesma gestión da anchoa. O sector parece que non está pola labor, que quere seguir como estaba antes, toda a bolsa común, o que se vai a pescar a poñer os topes adecuados, e non que se reparta por OPEs, ou por cofradías, ou por o que sea, como se fixo o ano pasado. Ainda que nós para as cofradías e para os que non estaban barcos que non estaban asociados a ningún OP, pois quedaron casi 3.000 toneladas de anchoa, que nos sobrou, que se lle dou copo sin coller, digamos. Claro, que se lle dou aos outros barcos para que a poderan pescar os que xa acabaran, non? Pero, bueno, como te digo, como o sector non estaba por a labor de seguir con esa gestión. E na sardiña, por exemplo, que é outra das especies que aquí teño moita, como se chama, moita repercusión. Na sardiña, pois, é unha labor que estamos aí peleando, estás intentando a través do Ministerio, mesmo coa Consellería do Mar, pois chegar a un acordo con Portugal para que cambiar esa forma de reparto que temos, non? Sabemos que Portugal pois ten un 67% da cuota da sardiña, que a flota que ten, e nós temos o resto, que é un acordo bilateral que temos España e Portugal para o reparto da sardiña. Nós temos moitísima flota e temos moi pouquiña cantidad de cuota, non? Pero, bueno, ese no seu día fixose esa forma de reparto, e agora para cambiálo eles tampouco non queren soltar. Pero, bueno, eu sei que se está falando, que parece que están chegándose aí a uns acuerdos de facer intercambios, non? Todos os anos se fai intercambios dunha especie por outra para que nos podamos seguir pescando. Sí, un pouquiño todos beneficiados, non? A nós nunca nos chega a cuota, que temos moita flota, non é normal. O que si tuvo, que incidencia teñen, digamos que a situación económica que estamos vivindo nos últimos meses ou neste ano? Incremento de costes, temos as subidas salariales, que os mariñeiros hai que pagarlle máis, temos os costes dos gasóleos e dos carburantes que suben e siguen subindo, temos o coste da vida que está máis alto, e temos despois que os consumidores, cando imos a mercar, os produtos son máis caros, o pescado é máis caro, a sardiña é máis cara, todo é un poquinho, a fruta é máis cara, todo é máis caro, e isto para o sector do mar, para o sector pesqueiro, como o leva? Leva fatal, a verdade é que leva fatal, non? Hai sectores moito mellores, outros peores, depende que arte te dediques. Se te dedicas a unha arte de enmalle, por exemplo, xa non ten aqueles gastos do cebo que tens que meter. Estamos falando de que hai barcos de altura, barcos de litoral, que se teñen que prepararse para unha campaña de 15 ou 20 días, estamos falando de que teñen que meter casi 200.000 euros de gasto a bordo, entre carnadas, seguridades sociales, combustible, que son unhas toneladas que teñen que meter de combustible, gastos de aparellos, gastos de moitísimos gastos. Entón, claro, eso non repercute na cantidade de peixe, nas cuotas que tes e na pesca que tes. Eso é moi, como te diría eu, moi xustiño para poder sacar un sueldo para a familia, non? E se non é rentable, non se vai. Se non é rentable, non se vai. Porque para perder é mellor estar na casa, non? Eso E como están as axudas para o sector? As axudas para o sector... Falamos a tres niveles. Falamos da Xunta, as axudas autonómicas e as estatales e europeas. Pois sempre seguimos co mismo, non? As axudas para o que estamos falando da Xunta, a maioría son de fondos FEMPA. Os fondos FEMPA, cando tes un ano, hai unha serie de requisitos que temos que cumplir, son os 120 días eses que temos que ter traballados para asedereros, e despois, despois hai unha serie de requisitos que non che dá dun ano para outro ano. Se o ano pasado xa gastaste eses días que tiñas e estás cobrando unha axuda, para o ano seguinte venche o ano malo outra vez e non podes ter unha parada temporal. É imposible, non che dan os requisitos. Se foran outras clases de fondos, sí que non entraría nese baremo. Pero claro, nós estamos intentando
levar esa clase de axudas, leválas ao Ministerio, leválas ao ICM, para que esas paradas temporales non entren nos fondos FEMPA. Entón, sería moito máis asequible que podemos. Estamos intentando falar tamén co ICM para que se nos dea como a zona catastrófica cando pasa como cando das riadas, non teríamos eses problemas para cobrar unha axuda. Moitas mariscadoras de pé ou moitos mariscadores, claro, pois dun ano para outro, que non é o daño que se faga este ano, senón que po ano seguinte vai ser o mesmo daño, porque o marisco estamos vendo que non crece a altura que crecía outros anos, non? É moi diferente. Entón, encontrámonos sempre ano a ano co mesmo problema. Moi diferente. Pero, bueno, contemos que sigamos o que se poda aproveitar, ou no caso destas axudas, que sí que podamos aproveitar, pero teñen que dar outra clase de axudas, porque senón é casi imposible. E ahora mismo, co que sabemos que non están avanzando, que po 2030 ou 28 ou 30 con os fondos FEMPA se van a baixar de 6.000 millóns a 2.000 millóns, xa sabemos o que nos espera, non? O sector da pesca máis da agricultura. Eso é... Sendo un sector tan estratégico para Galicia e para, bueno, o norte de España, podemos decir, o noroeste de España, por que é tan castigado polas políticas europeas ou pola política pesqueira común, e cal é o papel ou cal debería de ser o papel do goberno de España en Europa? Eso vemos dicindo xa todos os anos. Pero algún ano chegará que decir que habrá que poñerse de pé, non? Eu creo que España, polo menos España, debía de ser un país puntero, debíamos de estar aí, os que tiñamos que levar iso da política pesquera, bueno, principalmente para a pesca, non? Porque somos un dos países que máis grandes da Comunidade Europea, que máis temos en pesca. En cambio, non é así. Xa levamos anos que nunca foi así, e seguimos na mesma tesitura, non? Sempre lle quitan, non? Sempre lle quitan. Entonces, estamos vendo, por exemplo, que nunca nos chegan as cuotas de pesca, que vamos ter un problema. Estamos esperando o día 13 deste mes, que é cando se reparten as cuotas de pesca pola Comunidade Europea, e xa estamos, intrigados, xa sabemos o que nos espera, porque xa nos avanzan antes o que nos espera, un recorte de casi un 70%, un 68% na cuota da cabala, unha pesquería fundamental para nós, imprescindible, como outras especies, como o rape, como o gallo, pero, bueno, non tan importantes, pero sí que nos van a repercutir moitísimo, non? Entón, claro, nos dicimos, sempre estamos achacándolle, que estamos dicindo que hai que quen ten que sufrir ese castigo, que son outros países como a Noruega e Islas Feroe, que se autoasinan cuotas para eles de cabala, e nos dicimos, coño, se hai menos, quitádallas a eles ahora. Pero estamos vendo que son países que se cada dándolle unha pequena volta diremos, home, pois a mí meteme envidia, porque se o meu país me dixera, non, a mí non me chegan esta cantidad de peixe, para a miña flota, pois terei que coller máis. Iso é o que fan eles. Eles defenden o seu sector. En cambio, nós non. A nós dinos, ti non pesque, é amarra o barco, non pasa nada. Iso, se acaso, teríamos que dar unha volta e imitar a eles, non un decir, non, porque estamos vendo que eles sempre todos os anos defenden e non ten ni castigo ningún. Pero Galicia é unha das primeiras rexións europeas en pesca, en materia do mar. Efectivamente, a primeira. Que hai que, non sei cal é a salida, pero lóxicamente nin sei cales son ou poden ser os restos dos intereses dos lobbies que poidan presionar para que se devalúe a este sector en favor de quen? De outros, a favor de outros países. De outros países, a máis de outras industrias. Ahora sí, nos estamos demostrando, estamos vendo que hoxe en día, o que nos dicimos é que hai que mirar as tres cousas principales, non? Que son, hai que mirar o ecologismo, sí, hai que coidar o mar, sabemos que hai que coidar, pero tamén temos que mirar o tema socioeconómico. Iso é fundamental, porque nos dicimos de que vamos a comer dentro de uns anos, de que vamos a vivir, porque se recortan na agricultura, se nos recortan na pesca, non podemos pescar, non sabemos de que vamos, eso algo teremos que facer, eso é moi lógico. Non podemos ser turismo solo, non? Por que se lle fai tanto caso ao ecologismo? É que non vemos por que motivo. Se nós presentamos datos, presentamos estudios, estamos lo vendo ahora mismo co tema das 87 zonas que nos cerraron para a pesca do palanque de fondo, que é a menos dañina que hai. Estás demostrando que esa arte, pois nada, que non fai daño. En cambio, cerrouse, era pasar por o rastre e cerraron a nós. Canto máis protestamos, fixamos uns estudios, e nos están dicindo que non van a cerrar as 87, que en vez de quitalas, que van a cerrar hasta 125. Entón, non encontramos... Eu outro día lle preguntaba aos
os científicos de IO, que son os que están facendo os estudios, a Pablo, o director, lle dicía, por que motivo fan eso? E dicía que non lle encontraba explicación. Non hai motivo científico, hai motivo político. Efectivamente, que E o non motivo encontra. político e o papel de España do Ministerio de Agricultura e Pesca, cal é a súa valoración do señor Planas? El di que temos razón, o que pasa que cada vez que nos anuncian que nos van a cortar un 70% de calquera especie de peixe, depois nos sacan un 50% e que é unha vitoria, polo menos non cerraron 70, cerraron 50, non vamos con... Pero de vitoria en vitoria a derrota final? Nada, ao final, cada ano cerrándonos máis e cada ano perdendo máis cuota de pesca. Iso é o que estamos vendo. E cada ano cheganos menos a cuota de pesca para todo. Se este ano serran o tema do abadeixo como teñen pensado, é mellor que amarremos a flota toda, porque non estábamos pescando 5 kilos por barco a día. 5 kilos de badeixo por barco a día. Agora estamos en 15 porque aguantouse hasta o final, pero 15 kilos son 2 peixes, non é máis. É unha empresa, un barco non pode vivir. Non, porque non é rentable, non é Estamos rentable. ahora Como se mismo... ten que vender o kilo? É o malo que temos badeixo. Nós estamos dicindo ahora mismo que están facendo os estudios que entre nós e Galicia e Asturias dicimos que non teñen que facer os estudios de Irlanda, nin de Noruega, nin ningún lado. O que están facendo, que pretendían ahora mismo era facer uns estudios de badeixo na octava C. E nós como Galicia, dicimos que non, na octava C non, e máis na novena, que é de Fisterra para sur, que é onde máis badeixo hai, e hai badeixo. Entón, por que fan eses estudios e nos cortan a pesquería? A favor de quen? De Francia? De Irlanda? É que non sabemos a que ven ser isto. Nós queremos que fagan outros estudios e que valoren o noso, e que non digan, pois, si podes pescar ou non podes pescar. Eso é así. A lei do litoral axuda ao sector? Sí que axuda. Sí que axuda, por lo menos problemas... Non tanto ao sector da pesca, pero sí os transformadores, non? Os operadores, non? Mais ben, efectivamente, porque non se hai que darse de conta que non se sin as depuradoras non vivimos. O sector marisquero, sin a depuradora, sin a depuración, que para nós non fai daño, ao contrario. Eso está visto e comprobado, incluso desova na depuradora, a vai ao mar, colaboran en todo, non? Pero, bueno, a normativa que se pretendía facer antes para non ser inviable. Non podías poñer a 50 km unha depuradora. Iso é inviable. Nós reconocemos que calquera cousa que se faga daño no patrimonio e no litoral, pois, bueno, pois que hai que poñela ben, pero é que iso non tiña sentido común. Incluso estábamos falando que había estruturas que se querían derribar, como a cofradías que estaban no litoral, claro. como ayuntamientos ou como outras cousas que non eran viables, non? As cousas, pero para nós eu penso que foi un respiro. Para todo o litoral. Para todo o litoral. Para todo o litoral. No tema dos parques eólicos marinos, o sector como ve? Como un desafío, como unha oportunidade, como un medo que está aí que... Nos vémolo como non como un desafío, senón como se nos quixeran destruir. A nos queren nos sacar de aí para meterse eles, eso está clarísimo. Nos levamos a través da plataforma de Burela desde o principio, onde eso acabamos de facer un recurso, porque ahora mismo, despois de tantas peleas, porque non estou no grupo de traballo que temos en Madrid con transición ecológica, e por fin van reconocendo un pouco que os points foron feitos á prisa e se puxeron en zonas de pesca moi importantes para o sector, tanto asturiano como a gallego. Nos bancos máis importantes de pesca que tiñemos para a merluza, para o cachucho, para o besugo, moi importantísimos. Ahora mismo están intentando que colaboremos con eles para delimitar outros points. Nós acabamos de facer un recurso a través da plataforma, onde estamos todas as cofradías, onde estamos todos os consultores de mar, onde lle diximos que é casi inviable. Nós que queremos é estudios. Nós conseguimos que eu estivera traballando aí porque para saber os impactos do ruido, os impactos electromagnéticos que están corrientes, todo. Estáse vendo que moitos son prejudiciales para o sector. Entón, claro, aí vai a cousa un pouco máis parada. Vamos a ver que non nos din nos tribunales en Bruselas, pero, bueno, está todo demandado e Madrid parece que se vai dando conta un pouquiño de que tiñamos parte de razón. Claro, a cuestión é, se nós temos eses bancos de pesca tan importantes para nós, e se nos desplazan a nós, sacarnos de aí para se meter en eles, eu sempre apelamos ao Acordo de París, non? O que eu quería o Acordo de París,
a soberanía alimentaria é o fundamental para o ser humano. Pero habrá sitios, non? E iso dímoslo en todo o estatuto, dice en Bruselas e en todo lado. Bueno, pois a soberanía alimentaria nadie pode pisateala. Prioritaria. É prioritaria para todo, pois empecemos por aí. E despois vamos facendo estudios, e se é compatible, nós non nos opoñemos, nunca nos opuxemos a eólica marina. Agora que sí. Pero a compatibilidade ten que vir do mundo científico, non? Efectivamente. O sea, ten que vir non só das empresas interesadas na generación de enerxía, sino do mundo científico en acordo co sector pesqueiro. Ahora mismo... Porque senón se descompensa o equilibrio. Ahora mismo se están referindo aos carburantes que usamos nos barcos, que había que cambialos, porque son contaminantes, que todo. Dios mío, a nós se nos meten un campo de aerogeneradores, de 300 campos de fútbol, diante da nosa proba, canta volta non temos que dar, porque non podemos pasar polo medio deles, porque eso tamén é cousa de Marina Mercante. A seguridade marítima non che deixa, aí non vai ir unha lancha de salvamento, non vai ir un helicóptero rescatarche, ni moito menos, que non pode dar prohibido. E non é como os din que sí que podes atravesar, xa non dixo non pescar, senón atravesar por medio, tens que dar a volta por todo. Que vamos, gastando máis combustible para ir contaminando máis. O sea, non se podería atravesar unha línea de aerogeneradores? Por a lei de seguridade marítima, non. Aí non solamente a transición ecológica, senón que Marina Mercante ten as súas normas, e hai un helicóptero, como vas a meterte un helicóptero para rescatar un mariñeiro que tiñas nun barco no medio dos aerogeneradores, imposible, inviable. E despois do que son dos 300 campos de fútbol, según como sean, cantos metan, ainda hai unhas cuantas millas de separación de medida de seguridade. E despois non falan dos cables que van a terra ainda, o que vai a perjudicar non solamente o litoral ou a altura, senón o que é a baixura, porque eses cables, esa energía, hai que descarregar en terra, e aí tampouco non se pode traballar. Entón, eso, xa tens que desplazar a esa xente deses caladeros para encima de outros caladeros. E estamos falando de esta xente que non pode traballar nas 87 zonas máis importantes, que se desplazou para outro lado, e se nos desplazan ainda por encima, daqui onde estamos outros bancos para outro lado, a ver como facemos aí todo xunto. Iso é inviable. Hai moitísimas cousas. Nós estivemos en Viana do Castelo, e cos compañeros portugueses, estivemos ali, e ali non hai un peixe. E le dixeron, equivocámonos. Nós dixemos que, bueno, que iríamos unha prueba. Con 3, unha prueba, e todo alrededor non hai un peixe, non hai un pulpo. Pero que eso xa, digamos que é un campo de estudio e unha prova real para extrapolar a calquera outra zona. Claro. Nós sabemos que é unha oportunidade para Galicia, ou para o que sea, pero tampouco non se crean tantos puestos de traballo como eles din, que iban a crear 5.000 puestos de traballo. Eu se te preguntei, en cantas generacións? En esta? Ou en 20 generacións? Se non estaremos nos aquí, se é así, é inviable, é imposible, totalmente. Pero bueno, todo vai salindo á luz pouquinho a pouco, non? Todos os países se están agora, Estados Unidos, Noruega, Irlanda, todos están vendo os resultados que está pasando con eso. As consecuencias que trae, habrá que frenar un pouco isto, non? A ver si se consigue frenar desde Europa e que haxa unha política, digamos que común, non? Porque ao fin e ao cabo deberíamos de ter unha política común. É que iso sería o máis ideal, non? Claro. Que todos nos puxéramos de acordo. E que as experiencias neste caso en Portugal, que sí que empezou de primeiro, e que se aí realmente eso afecta, lógicamente, a todos os bancos e a todas as historias, por lo que sea, polas digamos que ondas electromagnéticas, etcétera, que os peixes as detectan e que escapan, pois claro, eso é un problema. Cales serían un pouquiño, señor Pérez, como corre o tempo aquí, cales serían un pouquiño os principales desafíos, aparte dos que comentamos, que outros temos por diante para este 26, e cales serían eses desafíos? Home, para nós en estes momentos os máis importantes son eses, non? Son que podamos conseguir máis cuota de pesca, que é moi necesaria. Temos barcos que están uns bastante ben, pero outros están pasando bastante mal, porque non temos cuota para pescar. É moi difícil de pescar en un mes, amarrar 2, eso é inviable totalmente, non? E despois, xa che digo, o tema do que é a baixura, o que é o marisqueo,
o que temos que intentar recuperar o que tiñamos, ainda que non sea ao 100%, pero polo menos que esas familias, porque se vive do mar, se autónomos, pois que seamos capaces de sacar un sueldo digno, iso non. Parece que se empeza a ver un pouco de vida no mar por todo lado, pero bueno, fai nos falta tempo e temos que pensar que nos vai a salir ben, que podamos vivir no mar. Aparte diso, preocúpalles ao sector a caída do consumo polo tema dos precios e a situación económica da población? Pois sí que nos preocupa porque, bueno, é unha baixada bastante drástica, bastante grande no consumo. Aparte de que a largo plazo é salud, que afecta, que traerá outros costes e outras consecuencias. Pero estamos vendo que ano a ano vamos perdendo moitísimo. Nós reconocemos, os estudios que estamos vendo, que a generación está cambiando, a xente está collendo outros hábitos, outra forma de consumo, con comida rápida, con comida, aínda que agora xa as pescaderías se che preparan os filetes sin espiñas para que cheques a casa e o prepares de contado, pero tamén nós vemos, estamos vendo todos os anos, pasa o mismo, estamos vendo que tamén hai campañas contra nós, contra o sector pesquero, que están encima noso, porque todos os anos chega estas fechas e xa empezamos nas televisións, empezamos en medios de comunicación co tema do anisakis, co tema do mercurio, vamos a ver, ainda non acabamos co mismo conto, sempre ca mesma historia. Hai que colocar salmón noruego? Pois é o que vale, parece que é o que vale agora mesmo. Estamos falando de dous barcos, un barco noso de Vigo que traballa no mesmo caladero con francés ou con irlandés, pegados un co outro, e uns teñen anisaki e outros non teñen anisaki, a ver como iso non se pode concebir. E co tema do espada está pasando, veixo un picado polo tema do mercurio, co tema do atún baña a facer igual, e todos os anos chegan estas fechas, sempre empezamos con esa campaña. E todos estos problemas, digamos que tampouco axudan nada, eu creo que influyen moito na renovación da xeración, non? Na renovación xeracional, non? Porque se non é un sector atractivo, digamos que os veteranos ou os lobos de mar aguantades, pero os novos, algúns escapan, non se meten, non? Escapan normal, non é que escapan porque, bueno, cos problemas que estamos tendo na pesca, claro, é normal, porque se non é capaz de sacar un sueldo digno... E continuo, que hai que parar, hai que dependemos da sardiña, porque senón non podemos ir. Despois temas burocráticos, porque nos están machacando por todos os lados, tanto Bruselas como a administración, como todos, pero sempre estamos, entón, claro, a xente non se lle fai atractivo, faise moi xente con eso, non? É moi difícil encontrar xente para o mar hoxe en día, non somente para o mar, non para outros oficios tamén, pero para o mar principalmente, non? Se non hai relevo generacional, mal nos vai ir, pero bueno, nós sempre aspiramos a que isto cambie, a que cambie, que a xente sea capaz de defender, de vivir no mar, non? Claro, isto sempre foi o noso modo de vivir en Galicia, non? Sempre foi, iso é moi importante para nós, porque sin a pesca non hai pueblo costero, non hai... Acabouse todo, iso está claro, os pueblos que temos costeros todos... E o modo de vida. Unha forma de vida, porque é unha forma de vida, sabemos que se non hai pesca non van a sobrevivir, non ven ao turismo, cambia moitísimo todo. Entón, o que estamos aí é conseguir que abra relevo generacional e poñerlle as cousas máis fáciles á xente nova que vai vindo para poder defenderse, poder sacar un duelo. Que lle gustaría decir como remate desta charla hoxe, señor Pérez? Falar da importancia que ten... Bueno, dixenlle que lle iba a preguntar e despois escapouse nos quedounos aí. O mes de decembro é un mes importante para a facturación do sector, non? Sí, é un mes moi importante, non? A verdade que estamos vendo que os precios que están alcanzando ahora estes meses, sempre que falamos que sube moitísimo o precio, é porque non hai moito produto. Claro. Hai máis demanda que a oferta, non? Entonces, claro, iso tamén é un problema, pero bueno, iso estamos vendo que estamos pescando menos, botando menos kilos, pero facturando máis. Entonces, bueno, pois é un aliciente bastante... Compensa un pouquiño, non? Claro, este mes de diciembre foi malo para todo, non solamente por o tema da pesca, sino porque con tantas mareas rojas que hubo, con tantos o sector bateiro, o marisqueo e todo, uneuse o mal tempo, que ven días, 2 días de mal tempo. Entón, claro, aí repercuteu moitísimo en este mes. Pero, bueno, eu penso que vamos repuntando, vamos tendo suerte que vamos vendendo moi ben. Empezamos este ano o tema da centola, levamos 1000 kilos máis que o ano pasado en un mes. Non é que non hai moita centola, pero, bueno,
vaise cos precios que bastante máis caro que o ano pasado. E está salindo ben, Sí, nos este ano nunca nos cerramos a ameixa por marea roja, sempre tiñamos algo aberto. Este ano tuvemos esta semana cerrado e repuntamos o lunes, empezamos a abrir o lunes e, bueno, con uns precios maravillosos, moi bons para o marisqueo, non? Entón, claro, iso axuda, anímache un pouquinho máis a ver se somos capaces de aguantar todas estas fechas. A ver se estas borrascas non nos deixan ir ao mar. Nos deixan ir ao mar, é fundamental. A ver se nos deixan. Que lle gustaría decir agora, sí, xa para rematar, señor Pérez, como resumo, como mensaxe ao sector, como que o que queira? Nada, o que me gustaría decir é que, bueno, pues que nos teñan en conta os que en Bruselas, os comisionados de pesca, que nos fagan caso no que estamos dicindo, nas alegacións que estamos facendo, porque son moi importantes. O sector é o que sabe o que está pasando no mar, é o que, como temos que facer, de que temos que vivir, é que teñan un pouco os dientes, que non miren solamente o ecológico, que miren tamén o socioeconómico, que é do que vivimos nós e Meixeles, porque isto é unha cadena principalmente, non? E despois, para a nosa xente, pois, eu que teñan fe, que teñan esperanza, vemos que ano a ano vai habendo un pouco máis de vida no mar, vese que vai regenerando un pouquiño isto, e eu penso que se van adaptándose ás temperaturas dos cambios climáticos que estamos tendo na agua e todo eso, pois, eu penso que para o ano que ven vamos ter un ano de futuro bastante bom. Bueno, ojalá que así sexa, que se cumpla. Ojalá. Que fai boa falta tamén. Sí, a verdade é que sí, que nos dé algunha alegría tamén. Señor Pérez, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Lle desexamos bo mes, bo Nadal e hasta unha vindeira ocasión. Pois moitas gracias a vos por darnos a oportunidade de xellar xente pois, o que estamos no un placer sempre. Somos de mar, ainda que vivamos en terra. Somos de mar, un placer. Nos vamos a publicidade, da man dos copatrocinadores, volvemos nun instantiño e recibimos a Óscar Rial, portavoz do Partido Socialista no Concello de Rianxo. Non o perdan, será dentro un instantiño hasta ahora mismo.